poder contar coa presenza do historiador arqueólogo Xosé Lois Vilar, unha das persoas que máis sabe de arte rupestre en Galiza. O noso convidado vainos falar do extraordinario patrimonio cultural que representan os petróglifos, eses gravados na pedra debuxados hai 4000 anos, que decoran a superficie dos penedos en moitos lugares do noso país, con círculos concéntricos, escenas de caza, espadas, cervos. Xosé Lois Vilar pertence ao Instituto de Estudos Miñoranos, unha asociación que, ademais de facer moito traballo de investigación, ten como un dos obxectivos esenciais a defensa do patrimonio cultural e natural. Os seus membros levan moito tempo loitando, por exemplo, para que non se constrúa o parque eólico na Serra da Groba, unha zona de altísimo valor arqueolóxico. E, por suposto, non podemos esquecer o esencial labor de divulgación científica dos seus integrantes, convencidos como están de que non se pode amar o que non se coñece. Dende aquí queremos animarvos a que entredes na páxina do Instituto de Estudios Miñoranos e agora que se achega o verán, participedes, por exemplo, nalgún dos interesantísimos paseos ou xeiras nocturnas, que cada ano organiza a asociación, curiosamente de noite, coa axuda dunha lanterna, é como mellor se ven os petróglifos. Xosé Lois, o equipo de dinamización lingüística do noso centro quere darche a benvida máis unha vez a Oia Ribeira do Louro e agradecerche vivamente todo ese labor que fas para que como sociedade coñezamos e amemos. Moitas grazas. Son as 54, teño que acabar a menos 25, hai 30 minutos. Ben, como se chama a rapaña? Sara? Sí. Bueno, como dixo Sara, imos, xa me adiantou cousas, imos falar de arte rupestre, que son, a de, que son pedras en Galicia, pedras, superficie de pedra, gravadas, non pintadas, e ao aire libre e non en covas, porque os libros de textos que tedes normalmente van poñer a cova de Altamira ou a cova de Lascaux en Francia, son realidades alleas a nós, e iso está pintado hai 12, 15, 20, 25 mil anos. Como dixo Sara, o que imos mirar hoxe son gravados ao aire libre de hai máis ou menos uns 4000 anos. E non vou explicar hoxe porque pensamos que ten esa idade, porque é algo complexo e non certo de todo. Ben, inda que estamos aquí no Porriño, que é zona de poucos petroglifos, ou de case ningún por o momento, hai algún en Mos, hai moitos no Galiñeiro, pero no propio concello do Porriño apenas os hai algún en Tui tamén, subindo para a Boia e a beira do río Miño, para vades o próximo día ides algúns de vos a Campolameiro, non? Sí. Vamos, pois así, vades xa con antecedentes, e o guía que este alí ou a guía que este alí, preguntádelle, vamos a mirar aquí dous petroglifos que hai alí, xa vos direi que cales son tres, cales son, e así preguntádelle, mire, iso é verdad que isto, a ver como responde. Vades máis sabidos ca ela ou ca el que vos explique alí. Aquí pasaré por aí. Vamos, vai, cando che digan, pasa ti, que eu iso... Dalle, dale, dale. Non delegues, no, a ver, tes que ser autosuficiente. Mira, este botón de aquí para pasar, vale? De toda la vida. Mira, este de aquí, vale? Pero non andes a xogar con esta, dalle para adiante, por favor. Vale, xa se dá conta que hai que marcar o botón. As superficies que temos gravadas no noso país, cando fale eu tedes que calar. Cando queráis facer unha pregunta, levantade la man, porque senón a superficie que temos gravada no noso país, o que hai representado gravado nesas superficies, chamámoslle motivos, motivos gravados, que imos dividir en dous grandes grupos. Un grupo que chamamos arte xeométrica, porque son figuras que asimilamos con realidades xeométricas, con puntos, con reticulados, con combinacións circulares, con laberintos ou con espirais e serpentiformes, rayas que van, que son onduladas. O que estades mirando aí a parte de abaixo é un referente métrico, mide un metro, para que teñades idea do que hai aí, e o que hai grabado aquí neste petroglifo de Oia, que se chama o sitio Outeiro Gordo ou Touro Morto, son puntos. Hai... Bueno, mirade ben, mirade ben. Hai uns 300 puntos gravados. Que pasa? Que como estamos a 4.000 anos de distancia ou máis de cando isto se gravou, non sabemos que significan. Se daquela deixasen nesta fenda que hai aquí na pedra, deixasen o folleto explicativo, pois entenderíamos. Como non deixaron nada, temos que supoñer, despois de mirar un, dous, tres, hai uns 3.000 gravados descubertos entre o norte de Portugal e Galicia, e despois de mirar os 3.000 gravados, temos que supoñer polo emplazamento, polo que é gravado, polo que representa, que significa unha cousa ou outra, pero que imos a mirar despois. Entón, o primeiro gran grupo de arte rupestre chamámoslle arte xeométrica e o segundo gran grupo ímoslle chamar arte naturalista polo que imos mirar, porque son motivos que identificamos con algunha realidade, armas, cabalos, escenas de caza, en definitiva. Ímolo mirar despois. O primeiro gran grupo ímolo pasar un pouco rápido, dalle, como te chamas? Lucía. Isto de aí é arte xeométrica tamén, está pintado polo arqueólogo para, bueno, para facerlle un estudo, e chamámoslle circos concéntricos. Este é o centro e ao redor hai un circo, outro, outro. Isto ten 2,5 metros de diámetro, é enorme. E o petroglifo en total ten máis de 100 metros cadrados. Está en Tomiño, imos visitar este verán polo menos un par de veces de noite, á tardiña de noite, poñémoslle focos, este é o petroglifo, achegados ao chan, e con esa luz rasante, mírase como se fora unha radiografía dun brazo, mírase perfectamente cousas que polo día non se miran. É a maior combinación de ciclos concéntricos que hai no mundo. Tampouco sabemos o que significa, non deixaron o folleto explicativo no muro alí porque non estaba o muro feito aínda. Dalle, Lucía. Iso que é? Para saber o análise de si é circo concéntrico ou non, se poñemos o dedo aquí estaríamos dando voltas no mismo circo toda a mañán, non? Pero resulta que se poño aquí o dedo, onde acabo? Acabo aquí no medio, que é? Unha espiral, que é tamén unha figura xeométrica, seguramente cun significado, pensa que é a representación dun calendario, non entramos agora por qué, ese está nun sitio precioso no Rosal, dalle así. Mirades o petroglifo onde está. Aí nese monte hai miles de pedras. Mirade que escolleron un sitio con vistas ao río Miño, mirádelo alá ao fondo. E Santa Trega, e o Torroxo, e a Grisalva, e a Campana, e o do fondo todo é o Océano Atlántico. Non está escollido o sitio porque sí, pero non lle sabemos o significado tampouco desa espiral. Seguimos dentro dun dos grandes grupos, no primeiro, no da arte xeométrica, unha espiral. Ben, sigue, dalle. O de dalle hoxe, eh? Vai. Iso está cerca do manto. Que? Quen é a nena da dúbida? Ai, non cuidado. Como? Pregunta a vosa compañera por que hai tanto. Nos estamos a 4.000 anos de distancia e non sabemos por que o gravaban. Se non sabemos por que o gravaban, non sabemos por que tanto tampouco. Non foron todos feitos nin o mismo día, nin o mesmo ano. Iso estuveron seguramente centos ou quizás miles de anos grabando. E por que hai tantos edificios en Vigo? Porque hai que vivir neles, porque a xente que veu de Ourense para aí non quedou na aldea en Ourense, que se vivía mellor, que non había semáforo. Pois por necesidade de traballo, porque gravaban isto. Supoñemos que era por unha necesidade de culto, porque pensade que isto na época que se gravou non había metais, había os, pero non se usaban para gravar, coñecíase xa a prata, o ouro, o cobre, aínda non se coñecía seguramente o bronce, entón iso está gravado con outra pedra acicoada, seguramente cuarzo, tiñan que piquetear. Iso leva, dirán o próximo día en Campo Lameiro, como dirán que se vai moi rápido, non é así, vai por piqueteado, despois suavizaban a superficie de cada risco que facían por abrasión, iso leva horas de traballo. O petroglifo anterior, o das combinacións circulares, hai riscos de 8 centímetros de. de ancho e 8 ou 9 de fondo. Iso son miles de horas de traballo. Entón, cando lle dedican tanto tempo a isto é porque teñen unha firme crenza neles. Iso primeiro. E despois, este debuxo podíano, e faríano tamén, pintado na casa na que vivían, pintado no seu corpo como tatuaxe que existían daquela, ou riscado no chan cun pau. Pero grábano na pedra por un afán de perdurabilidade, porque querían que prevalecesen no tempo e que hoxe estiveramos aquí 60, 70 persoas mirando como va pouco o petrolífero. Si non, non o gravarían. Enténdese isto? O de vapor, o do petrolífero. Vale. Isto non é nin combinación circular nin espiral. É unha figura moi complicada, non se mira ben o que é, non? A ver, pasa ao seguinte. Iso que é? É un labirinto. É si te metes aquí dentro é moi difícil sair del. Hai oito en toda Galicia e un que se descubriu hai medio ano aí en Portugal, hai nove en toda Galicia. É unha figura moi complicada de gravar. Ademais, pensa que son os labirintos máis antigos do mundo, hainos por todo o Mediterráneo, hainos nos Estados Unidos de Norteamérica, hainos por toda Europa, pero pensamos que os nosos máis antigos son os nosos, non? Ese está en Marín, que chámase ademais a pedra a pedra do labirinto. Bueno, pasa, seguimos con arte xeométrica. Ata ahora miramos coviñas, labirintos espirais e combinacións circulares. Todo formas xeométricas curvas, redondeadas. Esta que non é curva nin redondeada, é cariculada, como a cabeza de Angela Merkel. Mirádelo. Non? E aquí non ten que ser. Estes reticulados só os hai gravados entre o norte de Portugal e Mos. Cara ao norte en Pardelas, este outro están todos. En Baiona temos... Sí, nenos, que dúbida tes? Pregunten algo. Qui me estaba falando? Ah, vale, mellor aínda, era... Son psicofonías entón. Son reticulados, son rayas cruzadas. Tampouco lle sabemos o significado. En Baiona, non sei se se chama o dos Lameiros, temos 80 reticulados destes en 2 quilómetros á redonda. Por que o gravaron? Pois tampouco sabemos. Pero son figuras xeométricas, pero de formas cadradas en vez de redondeadas. Dalle. Pois Lucía. Bueno, pasa, non vamos a entrar aí, pasa, que vamos a saltar varios. Dalle. Tedes que apuntar para o auditorio. Ai, borrad os comentarios. Non lle vai o máis. Rematamos as figuras xeométricas, entramos no outro gran grupo que lle chamamos ben, eso é bo, normalmente non chámanse naturalistas. Por qué? Porque identificamos o que está grabado con algo construído polo home ou algo da natureza. Isto que mirades aquí é unha espada xigante que ten 2 metros 30. Que ten 2 metros 30, está aquí na Serra do Galiñeiro, pero ven na cara do Val do Louro, na cara do Val Miñor. É o petroglifo de armas máis grande que hai en Europa. Esa pedra de largo ten 12 metros por máis de 5 de alto e hai 32 armas representadas. E os petroglifos que imos mirar de aquí para diante, tanto as armas como as escenas de equitación, sabedes o que é equitación, non? Como as escenas de caza, todas, a grandísima maioría, están en pedras inclinadas, gravadas en pedras inclinadas como se fose un sinal de tráfico para que a xente que a visitaba o que pasaba as vise e lle chamase a atención e percibiran a mensaxe que querían transmitir. Nunca, e isto é importante, a nosa arte rupestre é unha fotografía da vida diaria. Nunca, como pasa no norte de Italia, nun val que hai miles de gravados que se chama Val Camonica, alí hai nenos xogando, hai peixes, hai mulleres tecendo nun tear, hai home montado a cabalo facendo que están montando. Nunca a nosa arte rupestre é unha foto da paisaxe, nin da vida doméstica, nin de nada bucólico nin inocente. Falamos de armas, podían representar aquí unha machada de cortar leña que xa había daquela, unha serra de cortar madeira, unha foice, un tear, non interesa nada diso. Sempre se representan armas altamente ofensivas. O mundo da herba, o mundo do balón, que non as van a representar nunca nunha superficie como este escenario aberto chan que pasaría inadvertida no medio do cento, do toxo, das xestas. Nunca. Quen está co chisme ese? É o mando, que ten. Sempre nunha superficie inclinada para transmitir unha mensaxe. As escenas de equitación, ter un cabalo hoxe, daquela aínda máis, é sinal de prestixio, de que tes o cabalo porque o puideches comprar ou coller da natureza, porque o sabes montar, porque o dominas. Entra no mundo do varón, do dominio da natureza. E o terceiro gran grupo que imos dedicarlle agora os cuarto de hora, os 20 minutos que falta, son as escenas de caza, que ademais estes petroglifos hainos en toda a fachada atlántica europea, hainos, pero escenas de caza na cantidade e na calidade que hai aquí en Galicia, só as temos aquí en Galicia. Por iso nos diferencia do resto de Europa. E que poderían, nesa escena de caza, que animal cazarían? Búfalo. Non había aquí búfalo. Dixemos que o que representan non. Ben, vale. O grabado que fan nunha escena de caza é para mostrar forza, valor, virilidade, o mundo do ferreiro. Entón, teñen que representar a caza dun animal forte, potente, daquel animais en Galicia. Elefantes, outros en Galicia, pero hai 100.000 anos, hai casi mismo había elefantes. O animal máis forte que había en Galicia hai 4.000 anos sería o xabarín, o lobo, o cabalo e un cervo, un corzo un pouco pequeno, que posiblemente sea representado, é un cervo, porque iso dálle prestixio a quen o caza. Significa, teño que organizar 8, 10, 15, 20 cazadores, temos que ir ao monte, temos que acurralar o animal e cazalo. Iso dá prestixio porque demostra que eres un home valeroso, forte, potente. Entón, as 50 escenas de caza que conocemos en Galicia, sempre, menos un caso en Baiona, sempre é a caza do cervo. E para demostrar valor, que cazarían? Unha cría, unha femia empreñada? Moi ben contestado. Tes que subirlle, profes, un punto a estes nenos. Que nena dixo cervo macho? Eu. Eu oí unha voz dunha rapariga. Vale, vale, vale. Foi. Xa vos apunto un menos un. Yo creo que era bravo. Cervos machos. E para demostrar un macho, como se grava un animal? Con cornamenta. Grande e con cornamenta. Grande con cornamenta e con algo máis que demostre que é un testículo non, o resto. Dame aquí un momento. Eles, vamos, vamos. A ver, o parque de Campo Lameiro, instalouse en Campo Lameiro pola concentración de gravados que hai alí, que hai moitos, e polo bosque que son. E aquí vou mirar dous dos que hai alí, que hai polo menos hai máis. E dúas son escenas de caza dun macho forte, porque unha femia empreñada, unha barriga que non pode nin correr, iso vai un neno xa o caza. Entón, o home potente ten que cazar nos cabalos que hai na Serra da Groba, que hai aquí no Jamilleiro, cazar unha cría, fai, porque era non, pero é fácil, para cazar a un macho que quítase enfrente a ti, é máis complicado, non? Isto vai á primeira, Lucía. Donde lle dabas ti? Ao botón. Vamos a empezar polas escenas máis simples. Profe, que horas son? 10. Vale. Para acelerar máis ou menos. Vamos a empezar polas escenas máis simples e vanse ir complexizando pouco a pouco con elementos novos que vos vou preguntar e xa ides mirando vos. É macho, non? Está clarísimo. Polos cornos, e isto non sabemos si son os testículos, como dicides vos, ou son as lanzas que atravesaron o corpo de parte a parte. É moi sinxelo, é un cerviño así, está grabado na zona de Ponte Caldelas, que tamén podedes ir un día que hai un parque arqueolóxico aire libre tan importante como o de Campo Lameiro. Mais, a entrada. E aquilo é unha auténtica maravilla, sobre todo á tarde, cando lle dá a luz rasante do sol. Hai dúas escenas alí que son excepcionais. Unha vou puñer aquí despois, na Val de Martiño. Eso es unha familia. Isto que mirades aquí non é o que pensades, é unha greta da pedra que non le debe usar o autor. Isto que lle dá virilidade a este cervo enorme, con esa cornamenta máis grande do que é en realidade. O que ten aquí, isto aquí, isto, iso son dúas cousas, o que está vomitando sangue porque o cazaron ou é un desgaste da pedra que o autor dibuixou e nada máis e non debe dibuixar. Iso está tamén no coto do Curvelo, alá en Ponte Caldelas. Mirades como está, este cervo está pastando. Está pastando. Está con o pescozo para baixo, non é? Está con o pescozo erguido para, xustamente, está apuntar outro punto a este rapaz de aquí. Ya. Que non vos apunten nada. Cornamenta máis grande do Real. Arca dividida entre as pernas e cazado. Non está o home cravado, pero para ter esa lanza dos cuartos traseiros hai que supoñer que un home cunha muller foi atrás dela, acosouna, apuñalouno, e lanzoulle a lanza, cazouno e matou. Pensade que cazar, hai que organizar os cazadores, teren deixar os cubos agora e atender indios. Deixar ter as armas preparadas, organizarse, imos de mañán ou de tarde, que sitio do monte imos, facerlle o cerco, e cando se outro lado largarlle as lanzas, matalo e levalo para casa. Todo isto non coñecían o cómic, nin as viñetas, non o poden facer por cacho. Entón teñen que concentrar todos estes conceptos, todas estas accións nunha sola grabación. Por iso miraremos o final de todo, que seguramente querían facelo así, que acurralaron, que mataron, que está coas lanzas, que está morto, que está o home triunfante en riba. Mirade o ceo, non? Sí ou non? Ai, ahora parece que sí. Seguide mirando. Tamén é Ponte Caldelas, isto ardeu no ano 2006, chámase o Recosto, volve a ver aí. Ten punteiro lá, sí. Sí. Sí, isto quería oír. Vale. Sí, seguro que. Aí va. No, era este. Ahora me dices que está ali a Isabel. Aí ali a de Isabel. Este, sí. Promete, vale. Pasa nada. É unha sobriña miña pequena, cando está rompendo algo, que pasa, Daniela? Non pasa nada. Non pasa nada. Íamos aquí? No. Íamos aquí? No. Mas pa atrás, vou che dar aquí máis pa atrás era el perro de Flandes, pa atrás. Aquí, hai quen está concentrado, quen ten o cubo guardado está concentrado. Este non lo miráramos, non? Xa topaste no cervo cazado aquí. Onde está? Tamén porque aquí arriba non ia estar, aquí non hai nada. Aquí non topades nada. Iso está en Ponte Caldelas. Moi ben. E a pedra, a superficie gravada, ten centos de metros cuadrados. E no medio dela hai un cervo cazado aquí, miradlo. Enorme. Está en Ponte Caldelas. Isto foi descuberto por un dos guías do parque. Creo que este ano ainda contratado, estaba en Fran, que se chama Fran Ameixeiras, que pegado aos muros do parque de Campo de Ameiro, descubriu un cervo que está igualito que a todos. Isto chama, sabedes o que é iconografía? No. Pois apuntádelo, buscádelo chegar a casa. A iconografía do... Iconografía. Vamos. Cornamenta extraordinaria. Está pastando? No. Ten o pescozo erguido porque está urrando, berrando ou sufrindo de dor. Despois, como non saben gravarlle a cara de frente, que ten na mesma superficie? Son todas así de lisos, non hai. Son estas, son. Ai, ai, ah. Mirade, ten lanza, está marcado sexualmente. Ten outra cousa nova aquí. Isto non son cebras pa ter en raya. Seguramente será unha corda que lle meteu o cazador tamén para significar que o home domina a natureza e domina un dos animais máis potentes que hai en Galicia. Este cervo tamén está en Ponte Caldelas, por iso merece tanta discusión. Ahora está mal musealizado pola Diputación cun cartel en castelán que é horrible. De aquí a aquí ten 2,65 metros, máis que o tamaño real. Ten unha cornamenta extraordinaria, os dous olliños, as orellas, dúas lanzas, está morto completamente nunha superficie semi-inclinada. Chámase a Fiada dos Leóns o sitio. Non hai nada novo aquí. Sí, as medidas. A boca. Que tiene rabo. Y la boca, la boca. Que é isto? Mirádelo, outro real. Que é isto? Lanzas. Moi ben, e de quen as ten? Un punto pa min. Un home. Que felicidade. As profesoras teñen que cobrar menos aquí, que é moito menos esforzo da clase de aquí. Mirade, mirad, mirad, isto, deixadme falar a mí un pouco. Isto é unha canteira, partiron pedras, daron por aquí, por riba os canteiros, alí puña un ano, ya non puña. O 058. 058 é o teléfono da policía. No, mira. 045. Ano 1850. Ah, pois está al revés. Ah, claro. O que está mirando aquí son lanzas ou arcos, o brazo do cazador, a cabeza e a perna moi deturpada por culpa da acción dos canteiros aí. Mirades un pouco mellor. Está exhibindo as armas, non as ten guardadas na espalda, nin está así. Está exhibindo as armas. Sempre son cazadores dinámicos. Hai cazador? Sí. Antes de decir non, eu aparte de aparte de estudiar bioloxía, ando de feira en feira vendendo fruita. E teño un empregado que di, queda naranja? Non, hai que pescar, hai que mirar. Antes de decir non, hai que concentrar. Hai cazador. O cazador, mirádelo, máis ou menos, está dinámico ou parado? Parado. Parado non está, está cos brazos erguidos. Está en brazo, está a cabeza. Tronco, extremidades. Ben, quero dicir, é o cazador está cazando este animalillo de aquí. Este, por que este? Porque é o máis grande, ten o corpo vaciado en negro, ese animal está parado. Está trotando. Por que sabemos que está trotando? Porque ten as patas dianteiras como? Un pouquiño adiantadas, justamente. Leva trotando 4.000 anos e non se move. Hai animal cazado? Sí. Que lle pasa a este? Que ten de raro este animal? Que ten Que parece, bueno, non fago máis preguntas, senón que parece unha xirafa, por qué? Mirade. Explico eu por qué. Primeiro gravaron este animal. Todo isto de aquí, gravaron este animal. Cando quixeron gravar ao macho para cazalo, fixeron as patas primeiro, as dianteiras, o rabo, o corpo, o rabo entre as pernas, a corda, empezaron polo pescozo, e onde tería que ir a cabeza? Aí. Tocando o cu do outro, non? Que non lle cabería, tería que haber unha superposición. Que fixeron? Alargar, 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 hasta que tuveron sitio a facerlle a boca. Está a boca cerrada, está tranquilo, fulano. Sí ou non? Está sufrindo co pescozo, a boca erguida. Bueno. Hai animal cazado? Sí. Cantos? Uno. Un. Este non está cazado. Este tampouco. No. Está para arriba. Está cunha corda, están cazados tamén. Hai tres. Luján, moi cerca de aquí, en Vilanova de Cerveira, na freguesía de Berduex. O sitio chámase Quinta de Galegos, está moi mal cuidado ese tesouriño. Mirades o animal cazado. Sí, aí. A lanza exaxerada, o rabo, lombo, un corno, outro corno. Agora a lanza é enorme. É unha lanza enorme. Ben. Hai home. Mirade que cada vez as escenas son máis complexas. Aquí hai arte que é geométrica, casi, e arte rupestre dentro da arte rupestre xeométrica. Estes cachos que lle faltan á pedra, mirades, é porque ardeu por culpa dos lumes do ano 2006, e o cuidado da administración sobre o patrimonio é prácticamente nulo. Entón, estaba rodeado de fento, de toxo, ardeu e quedámonos casi sin petrolito. O cervo ten uns cornos metidos aquí neste rectángulo que non pasamos a explicar o que é, combinación circular, que o cazador quedou desfeito completamente. Mirades que o cazador está paradiño de todo, nin move os brazos, nin as pernas, nin nada, non? Está dinámico tamén, exhibindo as armas cos brazos abertos. En arte, hai alguén que vai estudiar arte ou historia ou algo diso? Non, claro. Isto chámase horror vacui, horror, medo a deixar algunha superficie sen decorar ou sen gravar. No medio hai un exceso de gravación, mirades. E hai, mirade, facédeme acá un pouco de caso. Isto é un cervo, outro cervo luitando cos cornos entreverados. E mirade o cervo pasado coa lanza no lombo. Aquí hai outro elemento novo. Ata ahora todos os homes estaban cazando a pé. Sí ou non? E agora hai un home cazando a cabalo. A que non o mirades? Aí, aí. Aí está, claro que está aí, aquí. Este é un home grabado enriba dun cabalo que está cerca onde está o lío, o animal cazado e os machos batendo entre eles. Isto está nun sitio que se chama Irena en Ponte Caldelas. O petrolífero está incompleto. De aquí para lá o petrolífero, isto é un muro. E o petrolífero está no medio dun camiño e as autoridades non dan desviado o camiño nin pedíndolle por favor. Pasan os chipís por riba del todos os días. É o país que hai. Mirade. Aquí hai un elemento novo, homes dinámicos cazando, homes a cabalo cazando este máis este, chámase a Pedra do Pinal do Rei, está en Cango, ao lado dos institutos de María, Instituto María Soliño, María Soliño. María Soliño, que pegada ao campo de fútbol. E hai un elemento novo que por de galina, deixa o compañeiro mío despois. Hai un cervo que ten os cuartos traseiros metidos onde? Nesa combinación circular. A xente di, os que entenden, que está saindo do máis alá. Seguramente esa combinación circular sea un foso, unha trampa de caza na que acaba de caer un cervo. Pero bueno, iso pensámoslo pouco. Esta pedra está en Campo Lameiro, pero fora do parque. É das escenas de caza máis impresionantes que temos en Galicia. Mirade, o home está xotando os cervos de esquerda a dereita, como non debe ser en política, e aquí está o cervo, o home, mirádelo. Hai algún máis? Sí. Bien, hai dous. Están dinámicos, xotando, xotando os cervos, para que os cervos... Que hai aquí? Trampa, trampa. Un laberinto. Os fuciños do cervo metidos seguramente nunha trampa. Pero o máis importante disto é que os cervos están fuxindo de esquerda a dereita. Isto de aquí que será? Unha serpiente. Unha trampa. Que dixo o muro? 5 puntos para este rapaz. Non, non dixese nada. Aquí unha serpe. Mirade, en todos os libros de arte rupestre que collades de Galicia, di que iso é unha serpe. Eu nunca mirei unha serpe que teña a cabeza en ángulo recto, a que non. Serpentean, pero non se doblan tanto. É un muro, como digo o seu compañeiro, feito dunha encanizada, dun entreverado de camas, ou de avieiros, ou do que sea. Ten 5 metros de largo. E que hai aquí? Un cervo. Un cervo que caíu nesta enredada, nesta rede de caza que hai aquí. Seguramente será xa publicado como unha serpe e di que iso, mirade la serpe que di os técnicos aí, porque di que iso son as escamas da serpe, iso un entreverado dun mulo. Nunca foste mirar un foso para cazar lobos? Quen foi miralo? Quen foi? Eu digo que sí. Eu. Onde estaba o foso? Era moi pequeno, agora era grande xa. Son dúas paredes que poden ter ata 3 km de largo, como teñen na Serra Amarela en Portugal, e rematan onde se xuntan as paredes, hai un buraco que fose para cazar o lobo. Aquí o que hai é unha rede de caza, vamos. Mirade, mirade o muro por onde vai, serpenteando polo Outeiro, claro. Chámase a Pedra da Vellosa, está tamén en Campo Lameiro, está abandonada completamente. Isto é o mellor petrolífero do mundo, eu son de maiores porque son tan maiores. É a maior escena de arte esquemática que temos en toda a península ibérica, aínda que está abandonada de la mano del Señor. Ten 14 metros de largo, 5 de alto, e máis de 70 figuras representadas aí. Foi descuberta no ano 88. Está nunha parede completamente vertical. E dixen antes que había 50 escenas de caza. E dixen que todas cazaban cervos machos, non menos que esta de aquí. Isto foi o día que dibuixamos. Este é un home montado a cabalo, outro home montado a cabalo, aquí hai un home que non dibuixamos, este é un can, non mirábamos nin cun can ata o momento, e ao lado outro cabalo. Dicimos que é can, porque os cabalos teñen o pescozo erguido, mirade, e o can ten o pescozo para baixo. Está o can, o home, soltando esta manda de cabalos, e supoñemos ou que é un burro ou que están cazando cabalos. Que hai que ter valentía, é un animal de moito volume tamén. Técnica. Hai cervo macho? Sí. A ti, non vai a responder aquí Josué. Hai cervo macho aí? Onde está? Aquí. Ben, hai cazador? Sí. Miraste o cazador? Moi esquemático. Está levando pa a morte. Mirade, o cazador non está cazando estes dous de aquí, nin este, nin este, nin este. Está cazando cal? Cervo macho pode ser os outros e ou fémea. Hai outro macho aquí, pero ten a cornamenta menos impresionante, menos volume, está casi no centro da composición. Aquí hai algo novo, que xa vos lo acabo de decir na foto anterior. A ver, quen dixo perros? Había que decir cans. Donde queda cans? Donde queda cans? No festival. Cans queda no festival. O festival quedará en Cans. E por que Cans se chama Cans? Preguntarlle ao profesor que a ver, nada disto que. Porque hai un petroglifo donde sale No, no. Profe, explicarlle por que can se chama can. Porque hai moitos cans. Mirad, un can, dos cans, tres cans, o mellor este, esquemáticos, pequeniños, un can para representalo como é tan pequeno, é difícil de representar, axudándolle ao cazador. Entendes isto, non? Isto se ides un día a Ponte Calderas cos vosos primos da Coruña, chámase o Naval do Martiño, é impresionante. Vamos a quedan 10 minutos escasos. Á tarde, se non está nublado, mírase perfectamente e de noite con luz rasante xa é impresionante. Xa mirastes todos o cazador, non? Ben, miraste o cazador? Sí, non está así no xa. Mirade o cazador. Que lle pasa entre as pernas? Deixádeme falar a mí os últimos 5 minutos. Se non busca o cazador, cala. Todos os cervos están circulando de De esquerda esquerda a dereita, como non debe ser. Onde chega o animal máis grande da natureza, que é o home, que pasa? Escapan para os dous sitios, foxen del. E que lle pasa a este? Está casado, ese está casado, ese miraron un home, escaparon. Mirade que son cervos machos cunha cornamenta impresionante todos. Aquí arriba que hai? Femias e crías. Mirádelos, non? Están a par. É unha escena de caza das millores que hai en Europa e das millores que hai en Galicia. Chámase o Naval de Martiño, está tamén en Ponte Caldelas. Pedra inclinada. Seguramente hai un canciño axudando por aquí tamén. É unha figura rara no centro que non sabemos o que significa. Mirade lo natural, mirade lo cazador, mirade o cervo cazado, mirade outro cazado, son cervos a tamaño natural así. Pedra inclinada, está denegrida porque no inverno aquí escorrega agua por aquí e aínda non nos subsanaron. Mirade o primeiro plano, está pastando, ai non, bravo. Chámase a Laxe da Sartalla. Está no Porto do Son. Xa localizaste o home que está cazando, está a pé, home aquí. Está a cabalo, cervo cazado. Mirad, cervo cazado, patas para arriba, e aquí está o canciño, mirad, o rabo revirichado, e aí está. Isto de lo mirar, tener que me acordaba. Iso está en Campo Lameiro. Non sei que vos van contar aí, vos, como que non oístes nunca nada. O que está máis arriba, chámase o Teus Cogoludo. Mirades o cervo mirando para atrás. Isto que será? Un can que lle está trabando nos cuartos traseiros. En todos os libros pon o lisqueo de genital. Estalle trabando ese can a este, seguramente este a este, este cervo onde está caíndo. Vale. Se non vos lo contan o próximo día, preguntádelle vos, vale? E este que lle pasa? Nada, xa sabedes máis camiño. Isto ídelo mirar o próximo día alí tamén, está cazado este cervo. Cantas lanzas ten? 5, 6, 6. Mirade o coitado aí, que ten no pescozo. Isto va de mira, chámase a Laxe dos Carballos, supoño que vos lo explicará perfectamente aí. Preguntarlle cantas escenas de caza hai aquí, eu penso que hai dúas, mirad porque vos lo digo. Hai unha antigua de cervos pequenos, este cervo está cazado. E despois, uns anos máis tarde, fixeron os animais grandes, e cando estaban gravando esta lanza, non puderon facer a dereita, torchárona, torcérona, para que non fora enriba da escena de caza anterior. Isto é impresionante, é enorme. E aquí vou mirar xa para rematar casi, mirade. Home, can, entendéis? E un cervo macho caindo nunha trampa. Mirade a trampa. Ese eres tú, O cervo, sí, cando era máis novo. Mirade o cervo coa boca aberta, as orelliñas, revirado o pescozo, sufrindo de dor porque se mira vencido polo home que domina a natureza. Que hai aí? Tedes boa vista, eh? Está de musicotécnico ben. E aí, Outro. O mismo. Está cazando. Este home está cazando este cervo impresionante que miraxedes antes. Iso está en Rianxeiro. En última escena, que desta nesta. Xa vos digo esquemáticamente un. Mirade. Cervo co pescozo retorcido de dor, pernas estiradas pa diante, tumbado, caído. E enriba que hai? Dous cans ladrando. Hai home aquí? Sí. Mirade, enriba do cervo, detrás do cervo. Aquí hai unha cousa que non miramos nunca aínda, hoxe, que é perspectiva. Mirade se canto máis atrás que ten o animal, hai como profundidade, ben. Mirade o home, pernas abertas, brazos erguidos, dinámicos. Último petroglifo. Quejadas de animal gravadas, estamos a laxe da ferradura, ahora falo eu xa. Hai cazador, un, mirade, un cazador, dous, aquí un pequeniño tres, aquí outro catro, un cervo macho impresionante. Lanzas nos cuartos traseiros, e aquí armas. Este é o petroglifo máis complexo, máis completo que hai en toda Galicia, que o tedes reproducido a tamaño real dentro do Parque Arqueolóxico de Campo da Meira. En que tal se nos íamos? Chámase a Laxe das Ferraduras, era un tobogán, antiguamente, unha pedra escorregadoira pola que se botaban as nenas e os nenos da aldea de Fentán. É hora, non? Hai algunha pregunta? Non teño que ocupar ningún tempo. Hai algunha pregunta rápida? Pregunta das X. As X. Cruz, ah. Aquel petroglifo estaba na Pedra da Beixosa. Cando chegou a cristianización a Galicia, en 1700 anos, este petroglifo tiña unha tradición de pedras curativas ou de pedras onde iban as mulleres a empreñar cando non empreñaban na casa, etc. Entón, cando chegou a Iglesia Católica, teñan tanto culto estas pedras que as crucificaron, enchéronas de cruces e incluíronas na súa liturgia. Que a pedra ten máis de 300 cruces a pedra da Beixosa. Son banderas. Son armas, é un arma que deixou de existir hai 2500, 3500 anos, que se chama alabarda. Un metro é unha folla, é como unha machada, é unha arma altamente ofensiva. Porque eu xa Lucía lle quero lavar un puñal, teño que ir con meu brazo á súa barriga. Entón pódome cortar o brazo a mí, pero cun metro de rabo de aixada aí, desde aquí xa lle corto o ombreiro. Ten dúas cousas, non me teño que achegar á enemiga e ademais a forza multiplícase por 10 ou por 20, entendes ou non? Se colledes unha machada, solo a folla da machada coa man non cortades nada, non cortades ningún salgueiro. Se colledes cun man con machada, multiplicades a forza. E aquí é unha arma moi ofensiva que deixou de usarse hai moito tempo. Esta está en Rodeiro, que non sabedes onde está, e aquí na Agua da Laxe hai varias tamén. Hai que irse.